Fin de semana intensa na segunda autonómica de fútbol, con varios derbis e encontros moi disputados entre os equipos da comarca do Barbanza, que deron lugar a resultados moi dispares. No estadio da Lomba, o Atlético Oleiros conseguiu unha sofrida vitoria por 2-3 fronte ao Taragoña. Os de Oleiros comezaron gañando cun gol de Julio San Pedro, pero os oponentes deron a volta ao marcador grazas ao tanto de Adán Maneiro. Xa na segunda metade, os de Rianxo conseguiron adiantarse no marcador co gol de Sergio López, pero Taragoña chegou a empatar a 2 no minuto 67. No momento do desconto chegou o gol que lle daría a vitoria a Oleiros, o que lle deu 3 puntos aos visitantes que se manteñen líderes na táboa xeral. En Lousame, o equipo local impúxose con claridade ao Vitoria Fútbol Club por 2-0. Anxo Rial abriu o marcador no tempo engadido da primeira metade e Martín Moledo sentenciou no minuto 76. Un triunfo importante para os de Lousame, que escalan posicións e suman 4 puntos na clasificación. En Porto do Son, reparto de puntos entre o equipo local e o S de Xuño. O Porto do Son chegou a poñerse por diante con goles de José Pérez e Jorge Quintáns, pero a reacción do Xuño na segunda metade, con tantos de Diego Montaos e Serín Babacar Niang, deixou o resultado final en empate a 2. Ambos conxuntos manteñen 4 puntos, aínda que o Son segue invicto na casa. O Sporting Lampón conseguiu a súa primeira vitoria da tempada vencendo por 1-3 ao S de Urdilde, mentres que o Xuventud Aguiño caeu nun marcador de 1-0 contra o C de Artes. E no caso do equipo B de Noia, conseguiu vencer con 2-1 ao Esclavitud. Con estes resultados, os equipos barbanzans seguen moi igualados na táboa, situándose entre a zona media e baixa, pero con moita liga por diante.